foi idea de Carlos, Carlos Arévalo, o batería do grupo. Él decidiu que, bueno, xa que a todos nos gustaban os Beatles de antemán, decidiu darlles un toque novedoso. Como tamén o funk era un estilo que nos gustaba, pois mezclámolo e saíu eso. E ainda que temos todas idades bastante distintas e vimos de distintos ámbitos, pois músicos profesionais ou tamén estudiantes de outras cousas e tal, todas as enerxías que vamos metendo ao grupo confluen bastante ben. Para querer escapar, tiña motivo. A todo o mundo lle sorprende a idea, sorprendelle para ben, non para mal, porque poderíamos esperar dun colectivo de fans como pode ser os Beatles que reaccionaran de outra forma. Porque non pensei que fóramos chegar tan lonxe tan pronto, no, porque levamos xuntos dende outubro, realmente, entonces é unha pasada se o pensas así. Carolina, a cantante, tiña relación con Julia Bell, que é a irmá de John Lennon, e presentou o noso proxecto, e a verdade é que lle gustou bastante, sobre todo porque era unha cousa distinta da que se facía normalmente ali en Liverpool na Beatle Week, e animounos a presentarnos. Bueno, presentámonos, collernos, alabámonos.